Ma, eu respeto moito as decisións das autoridades sanitarias, pero non me parece normal. Nos próximos 6 meses, a población de maior risco que vamos a ter, como estamos comprobando, é a población entre a adolescencia e os 30 ou 35 ou 40 anos. Por lo tanto, hai que acelerar ese proceso, non? Que comprobamos? Hai un dato que é moi importante para por lo menos no meu argumento, propoñer que esta franxa de edad sea antes. O risco máis grande que temos cos nenos, donde a incidencia de patologías graves é casi cero, era que eses nenos podían levar a enfermedad ás casas onde vivían os pais e os abuelos. Eses pais e os abuelos xa están vacunados. Por lo tanto, ese risco que era elemento dunha cadena de transmisión para volver a entrar nas casas o virus, ese risco está moi disminuído. Por lo tanto, eu creo que a población en maior risco neste momento, con todo un verão por diante, é a población que sale de marcha, que se reúne, que se amontona e que en determinadas ocasións fai moi pouco caso a nosas recomendacións. Por lo tanto, hai que pensar por eles e eu sempre empezaría en esa población entre 15 e 30 anos.